falar de min como narradora, fundamentalmente. Os meus comportamentos narrativos adoitan ancorar nese real que se agarra á construción literaria para tronzar insolidariedades e por iso se nos fai altivo cando escoa para unha das moitas versións en que se poderá manifestar. Eu agora corrixo probas nunha historia de personaxe que o tería todo para ser un herói. Inxenio, paixón, clarividencia, iniciativa, unha boa esquerda aos morros e 1,80 m de estatura. Leva nun manicomio máis de 20 anos e é de carne e oso, como a literatura que desexo. Esta era unha parte da autopoética que publica o Boletín Galego de Literatura da Universidade de Santiago de Compostela no 1990. Aos 20 anos da aparición do primeiro e frágil poemario Para hablar cun eu, cun intre, cun inseuto, no 1970, esta referencia á novela Porta blindada, de 1990, segue a remarcar unha das constantes da miña obra, o real como materia que precisa da fábula para que, ao retornar desta viaxe, poida bater as súas propias ás. Penso en ti todo o tempo e collo hortensias azuis dun pequeno xardín público, vilego. Ninguén repara neste tipo de xardíns feitos ao acaso. Eu si. Son xardíns feitos no sobrante, invisíveis, abandonados. Entre as hortensias azuis medran silvas que rabuñan os dedos e hedras que abafan as árbores. Penso no teu cabelo todo o tempo, nese cabelo sen comén nin fin, como se te non pertencese, como se pertencese ao porco bravo cando cae sen folgos nas escenas de caza, como a perrera nunha mazaroca que quedou presa a ti na fuxida. Embaixo da perrera vexo uns ollos que deben ser os teus. Ollan alén, ollan cara a nada, pasan rente ás cámaras, tamén as de gas, pasan rente á historia, pasan a declaración de dereitos humanos, chegan até acó, onde eu estou. Penso todo o tempo en ti. Agora os teus ollos viraron cara dentro da tua cabeza toda porca, cara dentro da tua face chea de terra e da meixela esquerda con pegadas de sangue. Agora os teus ollos viraron cara a tua boca sen fala. Por que non bota a lingua? Voute querer sempre con ese movimento automático da man polo rostro, con ese lene movimento das pálpebras en que reparas que na man hai sangue, con ese xeito natural para agachala mentras segues a ollar para alén da fala, para aquén do aletexo imperceptível dos cascallos, do barullo das sereas. Penso en ti todo o tempo, en como as túas mans pousan nas coxas e na parte de dentro das pernas cheas de poeira. Penso seguido en ti, nesa solitude que non es quen de comprender, que non son quen de comprender, nesa solitude que fica a quen da morte, nesa solitude para sempre que me mete o medo no corpo, porque agora penso todo o tempo que nunca vou dar contigo para che dicir eiche querer sempre. Din que te chamas Honrán, din que tes 5 anos, din que botaron bombas onde vives, din que che caeron os cascallos en riba da cabeza. Para saber de ti, escríboche unha carta. Chámome Nusiva, son marroquina de Castro de Rei, teño 7 anos e quero ser bailarina. Os papéis do meu pai e do meu irmão caducaron. É agosto de 2016. Vai moita calor, aunque moita menos que en Marrocos. Eiche querer sempre. Para Omran Dagnès, Alepo, Siria. Sempre existe este rastro carnal. Sempre este rastro precisa percorrer múltiples registros até chegar, quizabes, a ese recoñecer nas pasaxes múltiples e ilimitadas coas que atravesei fronteiras do real a súa ficcionalización nun libro, o de Bandito Porta blindada, e nun filme, A cicatriz branca, separados por máis de 2 décadas e dende 2 territorios que forman parte dos meus escenarios. A Barcelona, que está no relato Tacón Boneca, por exemplo, anos de meu como estudante de xornalismo, e até a Barcelona de Vía Durruti, ano 36, cando atravesaba a cidade na compaña de Denis Cano e era profesora de comunicación.
Vía Durruti, ano 36, comezaba así. Sentiu as lúas, a alba no interior do porto, a severidade do tempo curto dos faros, o abrollo de tacto de mimosa nas coxas súas xeadas sobre metal de alxibe. Lúa de alba, lúa fría e velonosa como a flor branca das adelfas, lúa na que se enganchan as detonacións dos fusís polo campo da Rata, na península da Torre, na terra a ras do corpo recén asasinado, presada de ámbito onde outrora se tiraron os retratos de boda, e por cada naufraxio o mar recibía unha moeda de prata, e coa moeda de prata págaselle ao barqueiro que nos traslada dunha beira a outra para que a morte non o sexa tanto. Lúa de alba entrando no betón dos silos para o cereal, entrando nos depósitos de combustível, entrando M.A. coa lúa de alba dun chute nesa amencida lampa porque chega dun meridiano diferente no que o día vense devagar e máis tarde e máis mate. A seguido M.A. cruza os vellos raíz e o seu andar é torpe e é sobón, e non ten traza de parar nin de se dar andado así, dual que esa témpolo en vez da folla, pero que se esnafra no silencio de sometida que proe e que doe. A súa andaina conduce a M.A. para o peirao de carga e olla as engranaxes de ferro de fundición dos dentes de guindraste e no chan as rodeiras dos camións de Ondarroa que pasaron por toda a noite. Unha pintada de cor verde inaugura o comenda lonxa e simplesmente di que non confíes nunca nunha puta. Así, M.A. veu para a cidade. Inicio de Vía Durruti, ano 36. A diferenza, como diferenza, na miña obra está no interior do mundo, e é Cuba. O exilio como memoria é linguas mortas, pero é, de maneira distante e mirona, a estada da personaxe de Trasalba en París, cuxo mapa calquei sobre a miña propia experiencia no bairro de Montparnasse e nos encontros militantes con camaradas da Bretaña. Todas as modalidades da viaxe, estudar en Cataluña, ir e vir a París ou a Xenebra por razóns políticas, o exilio en Porto, a viaxe a Libia para conmemorar a expulsión das bases americanas que cercaban Trípoli, as estadas de pesquisa no Quebec, onde me prendei dun tipo de cinema, en Irlanda, en Gales, en Finlandia, en Brasil, están na miña escrita literaria e tamén na científica, están nas películas, están na miña tendencia a apreciar cada situación en unhas personaxes fragmentadas que moi pouco e pouco se van recoñecendo de fora cara adentro. No meu imaginario adoito fai a súa aparición alguén que seguramente sexa eu, e que está de cota en movimento, e que sempre fita de maneira insistente para algo que, irremediablemente, fica atrás. Esa alguén é por veces moi pequena e viste un sobretudo de ollo de perdiz. O medio de locomoción que ela utiliza sempre son os pés, aunque ben podería botar man do tren, do avión ou mesmo das escadas mecánicas, mas non é así. Tal vez porque cos pés atravesa con meirande seguridade os caborcos, as fendas, os humidais, as portas. E desta multitude de rexistros querería trasladarvos un texto publicado na prensa diaria, na prensa informativa e pensado para a prensa informativa que parte de un feito que habitualmente son noticia. Paula Cooper. Paula Cooper é norteamericana, ten 18 anos e está condenada a morrer na cadeira eléctrica. Paula Cooper fixe un atraco aos 15 anos e no atraco houbo morte accidental, como é accidental e cotía a morte nun país no que obriga a levar pistola ao cinto. Mágoa que Paula Cooper non seña de Kennesaw, pequena vila exemplar de Florida, porque en Kennesaw, por orden de Robert Rubble, sheriff, expedida en 15 de marzo de 1985, todo cidadá que non posúa unha arma de fogo será penalizado con $200. Cando Paula Cooper se sente na cadeira eléctrica e escoite, unha vez máis, o seu alento propio, o mesmo e altivo alento adolescente co que atracou a dólar na sociedade da opulencia, cando Paula Cooper vai a vir facer un estertor de saqueto baleiro de patacas matutano para o bidón do lixo, eu escoitarei o cuarteto Cedrón nas letras últimas e bonaerenses de Raúl González Tuñón. Se quiere ver la vida color de rosa, meta 5 centavos por la ranura.
E algúns selectos exemplares de cidadán made in USA estarán presenciando a execución en vivo, despois de teren competido para conseguir un dos tickets que a institución carcelaria pon a venda para contemplar o espectáculo en privado do pasamento de Paula Cooper na cadeira eléctrica. Actuación única de artista que se retira dando un corte de mangas, porque aos cidadáns exemplares non lles abonda coa morte en diferido nos telexornal das 7 p.m. Nin se lles remove o 12 de Xalella con Paula Cooper ou cos escuadróns aéreos que na noite do 14 de abril asasinaron cativos en Bengasi ou en Trípoli. Cando Paula Cooper se sente na cadeira eléctrica, non saberá das palabras de alento como o seu propio alento de Rafael Alberti, nen do lamento distante de Moravia, nen da preocupación que medra en territorios mortos para o centro do sistema, para a USA e para os media. E eu agarrarei o vello libro de Raúl naquel tempo de solidariedades, cando Raúl veu a Madrid como brigadista e escribiu La Rosa Blindada, mentres combatía o avanzo do fascismo na Guerra do 36, como avanza agora a pena de morte, para que a memoria de Paula Cooper se me pegue como o garrote vil e saiba por que me gusta Paula Cooper.